ver qué aparece por aquí. A ver qué vi. Este é o mago Goma. Un mago moi singular. Un mago que gana sueños de onde? No, pero no se llama. Ten o nariz de cenoria. Duas orellas cedellas. Unha boca tipo foca. E dous bigotes por cellas. Isto non vos é mentira. Ben, mo podedes creer. Ten un ollo de piollo e unha pipa de papel. A chisteira é de chiste. O traxe de pel de rá. Viaxa sempre en caranguexo e calza medias de lá. Que calza? Medias de lá. De paraugas usa un vello coador. No verán sentir frío e no inverno calor. Ten un cadelo amarelo, dúas cabras albotolas e un burro que é moi listo de tanto comer cebolas. Que come? Cebolas. Érguese a medianoite, deítase pola mañá. Anda cos pés polo teito e a cabeza polo chan. Confunde o sol coa lúa, a noite coa mañá. Pensa que os gatos son lebres e que as peras son mazás. Vamos a volver a cantar, a ver como era, acordademos. Este é o mago, mago moi singular. Cantaba pola tardiña, calaba o amecer e bailaba coas pitas que non querían poñer. Mas, ai, o galo tolillo puxo un ovo de regueifa e o mago despistado pensou que era unha ameixa. E papouno de contado, sen adobar nin fritir, vai a revolto nas tripas que empezou a sentir. O mago púxose á morte, doente de indixestión. Menos mal que coa maxia atopou a solución. Bebeu zume de amorodo con nubes de chocolate, unhas pinguiñas de orballo e folerpas de aguacate. Con isto, santo remedio, volveu á normalidade, a debuxar nos pequenos caras de felicidade. Mago Goma, mago Goma, un mago con moito humor, no seu xardín de sorrisos me da erva da ilusión.